enfermidades neuromusculares constituyen un grupo de patoloxías crónicas, progresivas e de baixa prevalencia que afectan gravemente á funcionalidade, á autonomía e á calidade de vida de quenes padecen estas enfermedades. Estas enfermedades requieren un abordaxe terapéutico complexo que combine a atención médica especializada con intervencións rehabilitadoras continuadas e apoio psicosocial. O proxecto plantexa a creación dun centro físico especializado en terapias funcionais integrais para as persoas con enfermedades neuromusculares. Este recurso pretende ser referente nacional, ofrecendo atención presencial, multidisciplinar e centrada na persoa, cun enfoque preventivo, rehabilitador e formativo. Os componentes das solucións son a rehabilitación funcional intensiva e especializada, a terapia respiratoria presencial, a atención psicolóxica e social para pacientes e familias, a escola de coidadores onde se imparten talleres prácticos, a valoración funcional periódica e deseño de plans individualizados de intervención, os espazos adaptados e sen barreiras, con equipamentos modernos. Os principais aspectos innovadores do proxecto son un enfoque multidisciplinar e coordinado nun só espacio físico, cunha atención global que cubre non só os aspectos médicos, senón tamén o benestar emocional e capacitación dos coidadores, a accesibilidade territorial en zonas rurais ou semirrurais e a monitorización da evolución clínica mediante dispositivos de última xeración. O desarrollo do proxecto plantéxase en distintas fases estruturadas que permiten unha implantación progresiva, eficaz e adaptable á realidade territorial e asistencia do Servicio Galego de Saúde de Galicia. Dependerá funcionalmente da área sanitaria correspondente e será integrado da atención á cronicidade, discapacidade e enfermidades raras.